Ola chicos de quinto. Ter o privilexio de aprender a regueifar con dous regueifeiros super importantes galegos, Lupe Blanco e Josiño da Teixeira. Foron os que no ano pasado a nós, que estamos ora en sexto, enseñaron a facer regueifas. Para demostrarlle que o fixeron moi ben como profes e nós aprendemos a regueifar, crearon unha regueifa especialmente para vos. Lupe, Josiño, esperemos que vos guste mola con cariño. Benvidos ao noso cole, queremos agradecervos todo o vosso traballo que de moito aprendemos. Fai case xa un ano que Lupe e Josiño viñeron a regueifar tanto arte e cariño. A regueifa musical, dimos un gran aplauso con todas vostedes, Josiño e Lupe Blanco. Mamaíña, como cantan, damos aquí esta pista. Creo que no agrodo muiño son che todos moi artistas. Un orgullo estar aquí e de xeito moi rotundo. Vivan estes agasallos que son o mellor do mundo.